Ter cumprido esos 50 años de edade e estar empadroado na provincia son os únicos requisitos para acceder ao programa Termalismo no Camiño e beneficiarse das súas vantaxes para a saúde. Se fomenta la salud, se fomenta el bienestar y se fomenta a la vez el turismo. A la vez que se impulsa, pues se pone todo en valor la excelencia y las propiedades de las aguas mineromedicinales con las que contamos en la provincia de Lugo. A quinta edición do Programa de Saúde Mineromedicinal oferta 1.200 plazas nos balnearios de Lugo, Augas Santas en Pantón e Pambre en Palas de Rei. La Diputación Provincial pues axuda tamén con esta iniciativa a promocionar a provincia, a promocionar o Camiño de Santiago, porque ao paso do Camiño de Santiago se encontran os tres balnearios que participan en esta quinta edición. Termalismo no Camiño ofrece descontos de ata 60 euros para paquetes con aloxamentos, 6 días, 5 noites, e outros só para tratamento con 8 sesións terapéuticas. Este é un programa máis terapéutico porque é un programa que ten 10 días de tratamientos, entón, bueno, pues, a nivel terapéutico pues, é moito máis efectivo que o outro que é máis de carácter lúdico. O luns 18 de maio ábrese o prazo para solicitar praza no Rexistro Xeral da Deputación. A documentación poden obtela na páxina web que lles estamos a amosar. E logo, gozar das augas termais ata o mes de decembro.